Bos días, é a xente que nos visita por alá arriba, a ver se non saen moi asustados. Señora conselleira, unha vez máis teatro do malo, cunha cuestión fundamental, un dereito das persoas, teatro e cinismo por arrobas. Señora conselleira, aquí hai un dilema, ou se afronta as causas estruturais do problema da vivenda no país ou non se afronta. Ou se está do lado do negocio da vivenda ou se está do lado do dereito da vivenda. E isto non son palabras baleiras. Mire, isto, o problema dramático de que haxa 2.400 desafiuzamentos anuais no país, do que haxa persoas que se estén indo á rúa todos os días neste país, eso é o resultado fundamentalmente de dous factores, e é o empobrecemento xeralizado da clase traballadora deste país, o empobrecemento xeralizado incrementado nos últimos anos con precios de vivenda producto dun modelo especulativo que vostedes fomentaron, porque para vostedes a vivenda é un negocio e as súas políticas non poden colisionar cos intereses de determinados axentes e determinadas persoas que fan negocio ca vivenda. E por eso, esas dúas factores fan que cada vez haxa máis xente que teña problemas para poder ter dereito a vivenda. E mire, non son palabras baleiras, son datos. Mire, vostede dixo que aspiraban a chegar a 6.000 persoas con algún tipo de axudas por alugueiro. Moi ben. Pero que calado ten eso cando estamos falando de que neste país unha de cada 4 persoas está en risco de exclusión social, cando unha, máis de unha de cada 4 persoas ten carestía material severa, cando unha de cada 3 persoas neste país vive nun fogar de alta intensidade de desemprego? Señora conselleira, eso se chama política da beneficencia e do disimulo, nada máis. Non é un cambio estrutural que evite o drama dos desafiuzamentos e da vivenda. E, sinceramente, porque vostedes non están con esa xente. Vostedes o único que lles preocupa é o posible desgaste electoral que poida ter a visibilización de un drama que todos os días as imaxes de xente con nenos e con maiores que se teñen que ir á rúa pola voracidade especulativa dos seus amigos e de vostedes como cómplices. Credibilidade cero, señora conselleira. Mire, e os seus amigos, e o seu cinismo e o seu teatro se traduce no seguinte. Aquí gastáronse 9.000 millóns de euros para rescatar as caixas de aforros, para sanealas. E resulta que agora vostede ven a vender aquí unha foto do señor Feijó ou súa, non sei, co señor Escotet, que comprou a banca a precio de amigo regalado, que se está forrando con esa compra, cos 9.000 millóns de euros que puxemos todos, e resulta que está disposto a poñer unhas cuantas vivendas a un precio de aluguer que non supere el 30% dos ingresos das familias e a Xunta de Galicia pagándolle todos os gastos desas vivendas. Ou o Sareb, que pagamos todos, que lle sacamos das mans os especuladores, os que crearon esta crisis, lle sacamos das mans con miles de millóns de euros os activos tóxicos os collemos, e aínda temos que saudar como boa noticia que o Sareb faga un convenio que a Xunta de 100 vivendas para 4 anos donde a xente poda aspirar a ter un aluguer que sexa o 30% dos seus ingresos e os gastos de certificación de eficiencia enerxética, os gastos de impostos municipais, de todo tipo de impostos, os volvamos a pagar nós. 4 anos donde o Sareb vai a poñer a disposición da Xunta as vivendas que eles decidan, as que lles interesen, ou por un período de 4 anos, e despois, cando pase o mal rato, xa especularán, como están especulando vostedes, incluso, que as vivendas de promoción pública que xas venden en Madrid a fondos buitres. Mire,
Si queren solucionar o problema, o que non poden facer e contestar o que nos contestan nas nosas propostas do plan estratégico, miren, hai que crear un plan, un parque de alugueiro público que mereza tal nome. Cale a porcentaxe de vivenda de alugueiro público e precio social neste país, señora conselleira. Dígalo. Canto era cando vostedes chegaron no 2009 e canto é no 2016. Dígalo. Cando non chegamos nin ao 1% do parque público de alugueiro social, e en Europa hai países que chegan ao 20% e a media está entre o 15 e o 20%. Vostedes están dispostos a facer vivenda, política de vivenda pública? Están dispostos? Non. Non, porque se negan nas nosas propostas. Hai algunha cousa que, se non fora polo drama que están a vivir persoas, sería de risa. Nos propoñemos regular o mercado privado de alugueiro. Sí, señor, como se fai na maior parte dos países europeos. Regulación do mercado privado de alugueiro a favor da xente. E regulación de precios. E que nos contesta a Consellería? Non procede, porque o mercado privado non é un mercado regulable. Mo explique despois. Me lo explique despois. Por que non é un mercado regulable? Si vostedes o están regulando xa, pero están regulando a favor dos que teñen propiedades para facer negocio. Pero claro que é regulable. Pero a cuestión é, se o regulamos a favor da maioría da xente ou a favor dunhos poucos. Esa é a diferencia. E despois, está moi ben, eu digo teatro, vostede ven aquí, creo que estamos en maio de 2016, non sei se me teletransportei, pero creo que estamos en maio de 2016. Vostedes gobernan desde 2009, donde xa as cifras de desafiuzamento eran dramáticas, e nos ven en maio de 2016 a facer promesas. Non, mire, vostede ten que empezar a facer balance primeiro destes 7 anos, dos resultados destes 7 anos. E ten que facer balance da eficacia das medidas que levaron a cabo. Vostede en 2016, 7 anos despois de estar gobernando, non pode vir aquí con promesas. E ainda encima, promesas de medidas como crear un censo de vivendas baleiras, que está moi ben, ou de empezar a ter datos desagregados de canto porcentaxe de desafiuzamento son de vivenda habitual. 7 anos despois de chegar, vostedes están prometendo medidas que son simplemente a base para analizar o problema. É unha auténtica vergoña e unha mostra do cinismo co que vostedes falan. Todo lles dá igual. E entón veñen aquí tamén, incluso, con esta autoridade que a vostedes lle dá ser a consellera dun goberno durante as 2 legislaturas do CAL se desafiuzaron a 18.000 familias, con esa autoridade de conseguir realoxar no anterior programa a 45 familias, con esa autoridade dunha persoa que nisiquera tiña datos de cales eran os desafiuzamentos de vivenda habitual ou non tiña un censo de vivendas baleiras, con esa autoridade venlle a pedir contas e a criticar os gobernos que chegaron en maio de 2015. Ainda non fixeron un ano e xa están pedindo vostedes conta, que son os responsables do drama social que está vivindo este país. Non teñen vergoña vostedes. Non teñen vergoña. Teñen unha falta de vergoña total. Total. Sabe por que gañaron os alcaldes das mareas? Sabe por que, precisamente? Porque nos... Non se poñan nerviosos, non se poñan nerviosos, que temos moi poucas, moitas menos ocasións que vostedes de decirlle as cousas á cara. Sei que non lles gusta, sei que non lles gusta que lle chamen corruptos, sei que non lles gusta que lle digan que foron financiados por determinados intereses. Eu xa sei, pero déixenme falar polo menos, déixenme falar. Mire, as mareas desaloxaron os gobernos do Partido Popular nas 3 principais cidades da provincia da Coruña, desaloxaron sin medios financieros, sin empresas que os financiasen en B, sin medios de comunicación, amigos, precisamente porque a ciudadanía está... Señores do Partido Popular, escoiten, escoiten que isto que se escoita na rúa, que iso que se escoita na rúa, que son vostedes o partido da corrupción, dos que están cos de arriba, deixenme falar, escoiten as verdades, señores do Partido Popular. Votáronos porque eran gobernos corruptos e votáronos precisamente por ser cómplices deses abusos, sin medios financieros, sin cartos, só coa forza da xente. E vostedes, con todos os seus cartos, non foron capaces de gañar as eleccións.
non veñan agora pedindo explicacións a quen conseguiu poñer o drama dos desafiuzamentos en primeira liña e na liña do debate. Se fora por vostedes, estarían totalmente invisibilizados. Teñan un pouco de vergoña e dignidade, señores do Partido Popular. Gracias, señor Sánchez, Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galegos.